era visto. Espiritismo. Non vos imaginades o que atopei o outro día no feirón de Vimianzo. Unha táboa de Ouija. Diz que vale para falar cos mortos e para comunicarse con máis alá. Xame, sí. Bueno, valerá, non digo que non, pero a miña pregunta é: quen quere falar cun morto podendo falar cun vivo? Vamos a ver, Moncho, a comunicación con máis alá é un intento tan bello como a propia humanidade. Pero logo ti pensas que iso pode ser posible? Eu o que penso é que non hai que porlle límites á ansia de saber. Ou seja, que coido que non pasa nada por intentar falar cos mortos. Ai, non. Claro, porque falar con un defunto é como falar con isto ou comigo. Os mortos hai que terles un respeto, entendedes? Non se pode andar xogando con estas cousas, Non é xogar, Puscas, non é xogar, é experimentar. Así que, se queredes, eu apunto. A que? Hai que tentalo, a probar a táboa da Ouija esa, a falar cos mortos. Ai, parece que quere tronar. Non parece que quere, non, ten que tronar, porque está xogando con cosas moi serias. Vale, o dito, esta tarde probamos na tua casa, Moncho, a táboa esa. Alá. Perfecto. Eu non podo. E por qué? Porque non podo. É punto, Moncho, non podo. Porque teño que pechar o bar e teño que descansar. E aparte non son de tertulias. É menos de tertulias con defuntos, E xa está. Porque parte de nenos pequenos. Poñeros a xogar. Cagüiz. Carallada, mira que non hai fútbol ou grandes documentales ou mega construcción na televisión. O poñerse a tonteira. A Puscas, apretouse o cu co medo, carallo. Estaba cagado. Eu, se vos digo a verdade, o asunto tampouco me facía moita gracia, pero, como en tantas outras ocasións, do que se trataba era de disimular. E con quen ides falar? Con Napoleón ou con Lady Di? E mira, por favor, non te burles, que isto é moi serio. E te deixe de mover o vaso, Kevin. Que eu non me estou movendo nada, Ala, carallo. É un espírito. Temos que preguntarlle algo. Preguntamos quen é. Pa que? Home, pa que? Que máis ten quen sexa? Hai que preguntarlle algo importante. Eu que sei, por exemplo, vai xogar o Deportivo outra vez a Champions? Mira, puxose na N e non se move. Entón, eso vai querer decir Que pronto, quer decir que pronto. N de pronto. Sodes imbéciles perdidos. Sí, xa, imbéciles. En canto viu que o chisme funcionaba, quitouno das mans para gobernalo ela, cara. Un respeto, Moncho, que é a tua nai. Boas noites, señora Herminia. Quere dicirlle algo ao seu fillo? Quero que pinte o galiñeiro. Oi, xexe, Que guapo! Pregúntalle polas miñas chaves do cuá. Está calado, Kevin. Oh, espera, que está dicindo algo. Que limpe o fallado. Tomando nota, que a tua nai desde o máis alá. Foi emocionante, Emocionoume falar outra vez con mamá. Lercha, repugnante e mandura como sempre, iso sí. Era mamá. E que viña un raio e me parta se non era mamá. Movíase o vaso de letra en letra, Puscas. Era increíble. E non había trampa, Eu coñecerei a miña nai, era ela seguro. Estás poñendo os pelos de punta. É que che dixo o Moncho? Non o vas creer, Pusquiñas. Que amañara o fallado é que pintara o galiñeiro. Pues ten que ser a señora Herminia, porque a ela moito lle gustaba mandar traballar a xente. A Pusquiñas tamén se acordaba da pobre mamá. Mira, tía, o que ten falar cos mortos, que ao final botas de menos a familia que se foi. É curioso. Tamén quero que Moncho faga a compra todos os sábados no hipermercado de Carballo. Sí, home, sí. Como vai dicir eso? Palabra por palabra, Moncho. Así que xa sabes, remata rapidiño no galiñeiro antes de subir para o fallao, que tens que arrancar para Carballo. Pregúntalle se o do fallado pode quedar para outro día. Que non podo máis. Pero que dis, Moncho? Aos mortos non se lle discute nada, E a tua nai en paz descanse nin de viva. Doime todo, Elvira, vello baldado, Anda, veña, métete na camiña, home. É que é moita cousa, Levo toda a tarde bourando no fallado. Deille 4 mans de cal ao galiñeiro, 4,
E agora veño de Carballo cargando ca compra como un burro. É que tamén mamá xa lle vale, mamaíña. Moncho, teño que dicirche unha cousa. Bueno, se non é moi importante, mellor contamos mañán, vale? Home, importante non... Bueno, pois eso, mañán comentamos o que sexa, veña. Mira, todo iso de tua nai falando desde máis alá, inventeino todo, é mentira. Por iso, falamos mañán. Como? Inventeino, Moncho. Dilla Moncho que pinto galiñeiro. É que era para que deixaras de creer nesas parvadas, e para meterme contigo, e para que me botaras unha man na casa tamén, Ala, carai. Entón, mamá, estás segura? A ver, Moncho, ti pensas que a tua nai va a falar contigo sin poñerme a parir a min cada 5 minutos? Aí tens razón, A verdade é que a pobriña nada máis que abría a boca para insultarche. Todo este tempo non dixo nada malo de min. Inventeino todo, Aí convenceume, carallo. Se algo era incapaz miña nai, era de deixar de insultar a Elvira, Era superior a ela, moi mal se levaban. Anda, carallo. E diredes vos, asunto resolto, non? Error, diso nada. O tema aínda deu de si un pouquiño máis. Moncho, teño entendido que a tua muller ten certos poderes. Non faga caso, don Anselmo. Ao final non era o que parecía. Xa, nada, déxate de historias, non sexa soberbio. Se a tua muller ten capacidades especiales, o que tens que facer é asumilo, e, sobre todo, compartila cos amigos. O que tiñen que facer os amigos era vir pintar o galiñeiro comigo, E non apareceu nin o primeiro. Xa estás desvariando. É imposible manter contigo unha conversa racional. Estouche dicindo que quero falar con Elvira. Con Elvira? Xa entendo, xa. Mira unha cousa, a ver como lle digo, don Anselmo, non me tome mal, pero non me parece boa idea, Vamos a ver, ti és idiota. Dende cando che ten que parecer boa ou mala idea o que digo eu? Quero falar con Elvira e punto, entendido? Agora creo que sí. Xa llamaño é unha cita, Quedoume o galiñeiro tan bonito, pero tan bonito, pintado de branco, que Elvira non me puido dicir que non. Debíame un favor. Ademais, aquí a pagar non ia ser Elvira, non. Ia pagar don Anselmo. Non sei, Elvira, ti estás segura que di iso? Non hai ningunha dúbida. Súbelle o soldo a Moncho, Anselmito. Non é por desconfiar, pero é que non me parece o estilo de papá. Papá non era de dar. A única vez que me deu algo foi cando marchei para Mili. Díxome, toma, para que aprendas a fumar. É que lle dou unha caixa de varias? Non, unha caixa de fósforos. Por iso digo que este non é moi o seu estilo. Podías preguntarlle outra vez? Sí, non hai problema ningún. Espírito que nos escoitas, que debe facer don Anselmo aquí presente para mellorar a súa empresa? Págalle a extra de Nadal a Moncho. O xenio das finanzas. Menú económico para todos os bolsillos. Vai ao carallo, Argiñano, vai ao carallo. A ver, intereconomía. Bueno, de sempre. Tertulianos falando da crise. Era visto, era visto. Mas malo será que en Disney Channel non haxa algo como é debido. Outra vaca no millo. O tío Gilito dando consellos financeiros. Non sei vos, pero o que peor levo eu desta crise económica non é a crise en sí. É o bombardeo de noticias de economía que botan nas televisións a cada hora. Alá, arrañala a todos. Se acabo botando má lectura dos clásicos, a culpa é vosa. Hola. E aí, neno, que tal? Preciso un capital inicial de 20 euros para poñer en marcha un negocio. Que? Que vos dixen eu? Iso seguro que o escoitou na NTV. A mí fálame ben, oiches que son teu pai. Nesta casa non se fala desas cousas. Se queres cartos para ir ao botellón, douchos e punto. Pero non me veñas con ese falar de economista que non vai contigo. Que non é unha doazón a fondo perdido para financiarme o botellón, sino un investimento que che reportará os beneficios do 25% a curto prazo. Toma 20 euros e vai encher ao botellón de Santa Comba, que me estás a aburrir. Investimento, 25% de beneficio. A mente dun adolescente é como unha esponxa, Chupa todo canto escoita, aínda que non entenda nada do que lle din. Criatura.
Aí tes, o teu reembolso, máis os beneficios acordados, total 25 euros. Non contaba eu con isto. De onde sacaches eses cartos? Mira, Kevin, que non me entere que andas vendendo drogas nin apostando no lanzamento de ananos que te esnafras contra a parede, Que non? E carto non é ilegal? Nos na Kevin Investment non invertimos en actividades ilegais. A Kevin que? Kevin Investment, unha empresa con ánimo de lucro que saca os seus beneficios a través da captación continua de fluxo de capital. Está ben, Non entendín nada, que Pode-me explicar de que carallo estás falando? A ver, esa non é a pregunta correcta. A pregunta correcta é como podo eu ter un maior beneficio das miñas inversións? E a resposta é invertindo as miñas inversións máis as ganancias para obter un 25% a curto prazo. Agora sí, home, agora sí. Estaba tan sorprendido que non fun capaz de dicirlle que non. Pero o máis sorprendente, contra todo pronóstico, foi que unha semana despois os meus 20 euros xa se converteran en 35. Pero eso, Choi, eu tamén quero entrar no negocio. Apúntame aí 50 euros. Non seas impulsivo, Puscaras. Corazón, apúntame 100. Pero como vas meter 100 euros nun negocio que non sabes de que vai? Como que non sei de que vai, Lino? Vai de que eu doulle 100 euros a Kevin e el devolve 125, entende? Correcto. Moi ben, correcto. E se resulta que das 100 euros e non se devolve nada aquí? Parto as pernas. É que gañas partindo as pernas. Iso non che garantiza que che devolva os cartos. No, pois ainda que sea pagar 100 euros por pegarlle unha malleira a alguén, pois tampouco son cartos tirados, Home, isto así... La boca, home, déxate de fantasías violentas, Cusquiñas, por favor, e trae pa aquí os 100 euros. Veña, tens que asinar aquí, E abaixo. Un contrato e todo, ves? Ves que é unha cousa seria. Home, claro, é que isto vai polo legal, ou ti que pensabas, que somos callambras, ou que... A ver, ti que, animaste, invistes, ou queres seguir sumido no atraso? Home, non sei, a ver... O argumento de Puscas de partir as pernas a alguén animoume bastante. A ser sinceros, eche así. O que pasa que ainda teño as miñas reservas. Gostaríame preguntarlle a Kevin un pouco máis polo miúdo de que vai ese negocio. E Kevin explicoulle tan ben que ata un funcionario ignorante como Lino puido entendelo a primeira. Veña, neno, dalle aí. Ben, Kevin Investment é unha empresa con ánimo de lucro dedicada á especulación financiera. Chámase Kevin Investment porque eu me chamo Kevin. Ben pensado. A nosa actividade consiste en captar inversores que inxeten capital na empresa e despois nós repartimos esas inversións aos demais inversores en concepto de beneficios. Alguna pregunta? Sí. A ver se me aclaro. A cousa está en que eu poño 100 euros, por exemplo, e ti utilizas esos cartos para pagar os beneficios aos que xa investiron antes. Por exemplo, teus pais ou Puscas, non? Correcto. E quen me paga a mí os beneficios polos cartos que puxe? Os futuros inversores. Xa. E se resulta que despois de mí ninguén pon cartos? Cesaría o fluxo de capital e entraríamos en perdas, pero iso non vai ocorrer, Lino. Xa que nós seguimos o modelo de crecemento continuo, o mesmo que fai a economía mundial. Sí, por suposto, pero supoñamos que pase e que ninguén máis pon cartos, Home, se entrásemos nesa tendencia, o sistema derrubaríase. Sería ruína, sería fame, o caos. E pasaríamos a ser gobernados por guerreiros motorizados futuristas tipo Mad Max. Carallo. Pero iso non vai ocorrer, Lino, se ti non queres. E que podo facer para evitar? Home, pois invertir en Kevin Investment e manter a inxección de fluxo de capital e manter o estado de benestar, o crecemento continuo. Vale, convencíchesme. Onde é que asinar? Sí, aquí. Aí van 100 euros, ainda que só sexa por salvagardar a nosa civilización da barbarie, me falta por favor. Aquí era... Aquí debaixo, aí. Barbarie, o caos total. O teu nome e DNI tamén. Que piquito de oro te hago, tipo. Todo lameiro quería investir na empresa do meu Kevin. Ata os raposos das finanzas querían meterllo dentro a un anaco dese pastel que se estaba amasando na mente privilexiada do meu fillo.
Moncho, chegou aos meus oídos que o teu fillo anda a captación de capital para un negocio que, polo que contan por aí, parece tremendamente lucrativo. Estou no certo? Está no certo, don Anselmo, sí. O meu rapaz é un xenio das finanzas. Xa nada me sorprende. E di, en que consiste ese negocio? Pois, mire, non sei, é unha cousa de investimentos que eu non acabo de entender porque non me dá a cabeza para máis. Pero se quere, digo ya meu Kevin que yo explique, que le explico ben. E alá foi escoitar a exposición magistral do meu Kevin. Non me digades por qué, pero o caso é que a don Anselmo, a estrategia financeira do meu Kevin non lle pareceu tan brillante como ao resto da xente. Ben, disculpe que estea así informal. Podo tutealo, don Anselmo? Non. Ben, como pode ver, inversión igual a beneficio. Ben, fin, xa está. Como ve, este é un negocio cun altísimo rendemento e cun risco moi baixo. Ten algunha pregunta? Tienes imbécil. Ixa non é a pregunta. A pregunta correcta é... Como podo obter un beneficio maior? Déxate de lerias, Kevin, que estás falando comigo. Pensas que eu son parvo. O que me acabas de explicar é o típico sistema piramidal de toda a vida. Non é o sistema piramidal, eu máis ben concibo como un sistema romboidal. A ver, Kevin, a estafa piramidal funcionou durante un tempo e moitos gañamos moitos cartos con el. Pero agora as cousas cambiaron. A xente xa non pica en timos tan inxenuos como este. Isto non é un timo. Este é o sistema que eu seguín vendo os economistas da tele. O mesmo que fan para manter a economía do planeta. E así vai o planeta, idiota, non te das conta. Kevin, mete isto na cabeza. Cada vez hai menos xente parva. E cando os parvos se dean conta, vanche reclamar os cartos que che adiantaron, non o comprendes? Vostede cree? Kevin, vouche dar un bo consello. Fai o que faría calquer bo economista. Colle os cartos e fuxe o máis lonxe posible a un paraíso fiscal, a unhas illas onde ninguén te poida tomar. Vale, entón irei para as cías, non? Que teñas moita sorte, Kevin. Por desgraza, o xenio das finanzas xa gastara os cartos todos que estafou tuneando o cuadro. Pero o peor non foi eso, O peor é que xa se estendera o rumor da insolvencia de Kevin no mercado. Sobre todo nos postos de peixe, das froitas e da verdura, que é onde hai máis lerchismo. Un día para outro, o pánico apoderouse dos inversores. Tranquilo, Milucho. Sí, é unha situación transitoria. Xa verás como volve a euforia aos mercados cando se calme a situación. Veña, deixote, que teño unha chamada, veña, sí. Pero, non me ve Ricarmucha. Sí, enténdoa. Pero, tranquilícese, sí, garántolle que os seus cartos están seguros. Veña, esos son rumores, Veña, agora non podo falar que estou nunha reunión, Eu que estive a piques de poñer unha cláusula no contrato que me semilla de devolver o capital antes do ano 3000. Eu non o fixe por ética. Ai, por ética. Pero non ves que ética e os negocios non casan, fillo, non casan. Eu creo que isto vai se calmar agora, papá? Porque concertei unha reunión co Chino Yun. Sí que quere inxectar capital na empresa. E eu creo que así vais a mañar todo. Ai, hola, Puscas. Kevin, que non está? Aviso-te agora. Pois dille que non marche daqui hasta que vi. Kevin! É Puscas, di que quere falar contigo. Pois dille que estou reunido. Di que non vai marchar ata que o recibas. E ven cun bate de béisbol. Carallo, hai pola ventado bate. Veña, corre. É sorte na negociación co Chino Yun. Boa falta lle vai facer, carallo. Porque o Chino Yun é moi oriental do noso señor. Esa xente ten unha idea moi distinta á nosa dos negocios, Xa estou temendo o peor. Dentro do malo tampouco é o peor dos escenarios posibles. Eu tampouco empregaría termos como rescate ou intervención económica. Queres falar claro dunha vez? O Chino Yun di que se fai cargo de todas as débedas de Kevin Investment. Pero a cambio temos que traballar para eles tres. Durante 6 meses. Sin cobrar. Eu creo que tampouco é maltrato. Alá, boca, alá, boca. Dalle ti, Elvira, que te estou vendo nos ollos, Ai! Case mellor aforro pola descripción do que pasou nas 2 horas seguintes, Así é todo, o que non entendo é como é posible que a un lles poida caer unha malleira por facer unha cafrada
e a outros lles dean unha xubilación millonaria por facer o mesmo, ou peor. Ai, que tan caprichoso e complexo é o mundo das altas finanzas. Kevin sonámbulo. Moncho, que é iso? Entraron na casa. Shhh. Están no salón. Moncho, seguro que son os Albano Kosovares. Esa xente non ven para aquí, que teñen medo de que lle roubemos. Son listísimos. Hai que ir ver quen é. E alá fomos. Ver quen quería roubar as nosas riquezas. Non levaban a claro os pobres, non? Como tivesen que vivir do que roubasen na nosa casa. Fala, caracho. Mira quen eran os Albano Kosovares, Kevin José, borracho perdido. Claro, deuxelle mal no botellón. Marcho pa cá, mesmo. Que non, Moncho, que non, que parece que é sonámbulo. Ai, sí, carallo. Vou nos despertar, veña. Non, home, como vas despertar? Eso é malísimo. Ai, muller, pero este é parvo perdido ata sonámbulo, veña. Mira que hostia leva contra a parede. Ala. Meu pobriño, é no que levaron ao médico. Si o médico, si perante deixa que bata outro pouco máis, que é moi divertido. Pero, Moncho, Vale, que pasa aquí? Nesta casa nunca se pode divertir un ao seu gusto. No médico dixéronnos que, efectivamente, Kevin era sonámbulo. Polo visto, o asunto tiña que tratarse por especialistas na materia. Home, o médico dixo que non lle déramos moita importancia. Eso sí, que estivésemos atentos porque non levara un golpe ou non se mancase, pero do resto... Pois cuidado, mala cousa o de ser sonámbulo, Home, pois, dis que é moi frecuente. Sí, non dixo que non, que nós, por exemplo, tivemos un caso na familia. O temos, meu irmán Carlos era sonámbulo. Despertábamos a hostia. Pero, home, eso non se pode facer. Pode, sí que se pode. Home, a nós facíanos gracia e veña, despertábamos a hostia. Os médicos decíanos que era mala cousa, que non se debía despertar a un sonámbulo a hostias, pero claro, nós, como nos riamos, pois seguímoslo facendo. Vaime dicir a mí un médico que como teño que tratar a meu irmán. Mira, pasou, yo temo. Sí, case que sí. O do sonambulismo case que lle pasou. O que pasa que agora pensa que é unha jaliña. Pero o máis violento é cando o tipo intenta poñer un juego. Eso é violento, sobre todo para fora. Pois hai teorías que din que os sonámbulos son xente co cerebro moi activo, que non lles para nin cando dormen. Como vai ter cerebro, Kevin, por favor? O cerebro estará unha xente, eu que sei, un investigador, un científico, Mourinho, o Papa, xente que ten unha... Pero Kevin, que é parvo perdido que o cerebro vai. Non será para tanto. Non pasa nada porque o noso Kevin sexa sonámbulo, non? Ademais, cousas máis raras se teñen visto na nosa familia, si, aí está. Ola, carallo, que está mexando? Meu pobre, non o podemos despertar, Moncho? Pero, Elvira, son as cortinas de miña nai. Xa, digo, é un sacrificio, Moncho. Hai que sacrificarse polo noso neno. Que lle imos facer? Elvira. Cando eu chego medio chego á casa e lle mexo nas flores, conmigo non é tan comprensiva. Sí, nas cortinas, Davo. Sí, que risa. Non estivo ben, pero claro, como non podemos despertar, che veixo ningún concepto. Como? Non podedes despertarme? Non. Faga o que faga. Claro, home. Podemos che facer un dano irreparable no cerebro. Mira ti que cousa máis interesante. Kevin, sabédolo ben, nunca foi moito de ter ideas. Pero aquela conversa pareceu darlle unha. Sí, sonámbulo. Xa a vida que leva agora a xuventude. Botellón, porros, andar no iPad, a tableta... Ese non é o peor, Agora nada máis que se pon sonámbulo cando non o deixamos sair. Caramba, mira ti que listo. Sí, e dáselle por coller cartos na carteira da nai e marchar sonámbulo para o botellón. Debos deixar. Deixar non, o que pasa é que dis que non é bo que se esperten. Porque dis que se os espertamos igual queda mal da cabeza. Peor. Non sei o que lle digo eu a súa nai, pero nada, non funciona. Está me dando unha idea. O que? Nada, cousas miñas. Grazas, Moncho, grazas. E esa noite dixémoslle a Kevin que non podía ir ao botellón. Pero claro, como sempre que non lle deixamos, o tipo púxose sonámbulo perdido. Ai,
Ai, está outra vez, criaturiña. Meu pobre, sí, que lástima. Mira como revexe na carteira. Anda ao carto, cabrón. Menos mal que non lo deixei aí todo. Está no caixón. O primeiro caixón ali da coqueta. Se chisme. Pero será posible? Pero mira, parece que nos escoitara todo o que dicimos. Espera, que estou amaño eu despertando Non, hostias. Moncho, non podes. Baixo ningún concepto, non se pode despertar. E agora que fai? Que remexe? Debe estar buscando as chaves do coche. Non se dá conta que están enriba da mesa. Que tan listo é? Debíamolo ter sempre dormindo. Ao mellor ainda facíamos dele un científico, ou un astronauta, ou un cirurxián. Sí, que non había de ver operando mentre dorme, sí. Había de dar unha seguridade bárbara. Ai, o licor café. Alá vai. E as ervas tamén. A ver a que hora von. A ver se hai sorte ou detén a Garda Civil e os petan dunha vez. Moncho. No, quero ver eu que cara lle queda aos policías cando vexan conducindo dormido. Bueno, eu se fixo algunha vez. E tampouco se dá tan mal. Pero aquel día, Kevin levou a cousa demasiado longe. Aí está. Aí xa chegou. Se chegou, son as 5 da mañá, non me van ser. Mira como cheira a alcohol. Debe ser cousa dos sonámbulos. E debe de ser cousa do botellón, Elvira, parece mentira. Meu pobre, que non se dá conta de nada. Non se dá conta de nada, mira pai. Cago no tipo de ti. E mexándome nos zapatos. Moncho, non, tranquilo. O tipo de... Onde vai? Outra vez a remexerme na carteira. Que non hai cartos aí, home, non hai cartos aí. Que tal... E que fai? Ah, carallo. Anda a coller cousas de valor. A cobertería de miña nai. Pois leva a clara, esa xa levei a tasareo e non vale nada. E Kevin seguía e seguía buscando cousas de valor. O tipo parvo non é cando está sonámbulo, non. Que va. Seguía buscando cousas que venderlle a chavalada no botellón. Pero ese marco de prata tamén non lo regalou miña nai. Prata. É máis falso que o xeite de cocodrilos das feiras. Bueno, isto xa non pode seguir así. Moncho, non podemos, hai que aguantar. Non podemos espertalo nunca. Aguantar o qué, muller? Aguantar... Ala, carallo, o cruceiro que nos regalou dun salvo pola nosa boda. Non, isto xa está ben. Teño moito cariño. Moncho, non, tranquilo. É o noso fillo, hai que facelo por el. Non podemos espertalo nunca. Ai, é así. Ai, o xarrón que me regalou a miña nai co cariño que lle teño, Moncho. Ai, pois despídete dele, Total, a mí nunca me gustou moito tampouco. Como? Ai, que padre. Carallo, se espertou. A Kevin acabouse iso de ser sonámbulo, home. As primeiras veces pode que fose, sí, pero despois facía como aquén que estaba sonámbulo para facer o que lle daba a gana. Todo iso acabouse, home. Pero claro, a todo hai que engañe. Que barbaridade. E podes mexear onde queiras que ninguén che di nada. Sí, é que non poden espertarte. Que eu paseime, eu fumo moi lonxe, que senón podería seguir así moito tempo. Mexear onde queiras, poder mexearle nas zapatillas a mamá, por exemplo. Coa ilusión que a mí me facía iso xa de pequeno. E andar nos cartos, e nos billetes. Nos billetes tamén. Sí. Que barbaridade. E andar en pelotas pola casa, Kevin. O que a mí me gusta andar en pelotas. Pois a verdade, ábreseme un horizonte de posibilidades. Moitas grazas, Kevin, moitas grazas. De nada, don Anselmo.